Marta Villaverde xa é a nova conselleira do mar. Até de agora, directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro da Xunta, substitúe no cargo a Alfonso Villares. Logo do acto de toma de posesión, Alfonso Rueda desvelou hoxe que era coñecedor da denuncia de agresión sexual contra o exconselleiro dende o pasado mes de febreiro. Que tal, saúdos tanto a nova conselleira como o presidente da Xunta desexaronlle o exconselleiro que se faga xustiza canto antes para poder recuperalo para a vida pública. Vémolo despois dos titulares. Desmantelada unha rede de carreiras ilegais no polígono do Campiño en Pontevedra. A Garda Civil alerta do aumento destas concentracións que advirten supoñen un risco para os condutores e para as persoas que asisten como público. Nas últimas fins de semana, os axentes presentaron case un cento de denuncias contra os condutores deste tipo de carreiras. O Centro de Saúde de Ribeira volveu ser escenario dunha nova concentración pola sanidade pública. A plataforma reclama a incorporación de médicos para garantir un sistema de atención primaria de calidade. Rianxo puxo a proba a súa capacidade de reacción fronte aos incendios forestais. Hoxe organizaron un simulacro que contou con numerosos medios no marco do Plan Especial de Protección Civil. Asinado convenio entre Deputación de Pontevedra e Concello de Meis para levar adiante a humanización da rúa Igrexa. A actuación conta cun orzamento de 480.000 euros que a Administración Provincial vai financiar na súa totalidade. E Ribeira propón un xogo de rol pro Día de Santa Uxía. A actividade busca dar a coñecer o noso patrimonio natural, afondando na historia recollida na tradición oral e tamén fomentando o turismo. O día 12 de setembro vai ser esta cita coincidindo coa festividade de Santa Uxía. Vaise desenvolver ese xogo de rol na contorna do Vilar baixo o título Camiño a Valverde. Con todo isto comezamos estas mendas novas do día en Canal Rías Baixas. Marta Villaverde xa a nova conselleira do mar, a ato de agora directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro da Xunta, substitúe no cargo a Alfonso Villares. Tanto a nova conselleira como o presidente da Xunta desexaronlle o exconselleiro que se faga xustiza canto antes para poder recuperalo para a vida pública. Alfonso Rueda, por certo, desvelou hoxe que era coñecedor da denuncia de agresión sexual contra o exconselleiro dende o pasado mes de febreiro. A nova conselleira do mar tomou posesión do seu cargo esta mañá en Santiago. Marta Villaverde era ata o momento directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. Asume o cargo que este mércores abandonaba Alfonso Villares, que presentaba a súa dimisión por estar investigado por unha suposta agresión sexual. A nova conselleira trasladaballe hoxe o seu apoio explícito ao seu antecesor. Agardo que pronto se faga xustiza. Honralle o paso que deu de dimitir para defenderse como calquer outro cidadán, e de que un asunto de seu ámbito personal non afecte ao labor da Consellería do Mar, da Xunta de Galicia e das institucións en xerais. Confío en que a situación xudicial se resolva e canto antes poidas retomar a túa vida política. Tamén palabras e xestos de apoio do presidente da Xunta. Alfonso Rueda dáballe un aperto ao exconselleiro no acto de toma de posesión da nova responsable de mar. O presidente amosáballe tamén a Villares o seu agradecemento polos servizos prestados ao tempo que pedía que se faga xustiza. Desexar que se faga xustiza e que se faga canto antes, desexarlle toda a sorte do mundo e efectivamente desexarlle que poder recuperalo, insisto, é a xustiza que ten que pronunciarse. A mí me encantaría poder recuperalo para a vida pública. Logo da toma de posesión a que asistiu todo o goberno galego e tamén o exconselleiro Villares, Rueda recoñecía públicamente que el xa coñecía dende o mes de febreiro a existencia desa denuncia contra o agora exconselleiro. Me comunica que recibe unha llamada a la comisaría de Ferrol donde dice si hay una denuncia contra él y si desea prestar voluntariamente declaración. Él acude, presta esa declaración, me comenta que es por una denuncia por unos hechos que habían acaecido un par de meses antes, según le comentan ahí en comisaría. Presta declaración, cosa que me comenta cuando termina de hacerla, cuando vuelve a Santiago. Y lo que le digo es que cualquier otra novedad, cualquier otro pronunciamiento que se produzca, por supuesto que me mantenga informado. Xustifica o presidente que a dimisión se teña producido agora porque foi nesta semana cando houbo un primeiro pronunciamento xudicial.
E hoxe dende Poio a conselleira de Infraestructuras tamén trasladaba o seu apoio ao xa exconselleiro Alfonso Villares. Unha honra para nós contar con Alfonso Villares e a decisión que tomou para poder discernir a súa vida persoal coa vida política, coa vida institucional. Contamos, por suposto, con que se axilice o antes posible este proceso xudicial para que poida demostrar a súa inocencia. O Centro de Saúde de Ribeira volveu ser escenario dunha nova concentración pola sanidade pública. A plataforma reclama a incorporación dos médicos para garantir un sistema de atención primaria de calidade. A chuvia non disuadiu as dúcias de persoas que este mediodía se concentraban ás portas do Centro de Saúde de Ribeira reclamando a cobertura de todas as prazas de médicos de familia. Ahora, por exemplo, estamos menos un, porque hai 3 residentes que están cubrindo 3 plazas, máis un que ven de vacacións o mes de xuño, xullo e agosto. Entonces está coberto, quedan menos unha, pero para o mes de setembro non sabemos o que vai a pasar. Por eso se está decidindo que fagamos unha convocatoria en Santiago para ver se nos atende o conselleiro de Sanidade para darnos unha solución ou outra, porque non podemos consentir que nos tempos en que estamos vivindo que non teñamos médico de familia. Necesitamos médico de familia. A poboación está envellecendo ao 100%. Hai moita xente que está encamada, que necesita que o médico seu de familia vai á casa a mirar como vai, como non vai, sabe que é o que ten, sabe que é o que pasa, e non que estés na consulta e chala unha urgencia e quedes sin consultar. Ademais das protestas, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública vende solicitar unha reunión urxente co conselleiro, que se suma ás demandas formuladas xa en varias ocasións polo Concello de Ribeira. E que pido ao conselleiro de Sanidade que tome máis neste asunto, que miren en que están fallando, porque están fallando na sanidade pública, e que se deixen de untar á privada e que poñan contratos dignos á pública. Por iso tamén lle solicito ao conselleiro de Sanidade que faga todo o posible para que este Centro de Saúde de Ribeira teña os médicos suficientes que poidan garantir a calidade asistencial. E ademais que están presentándose iniciativas no Parlamento galego que reiteradamente son rexeitadas polo Partido Popular, iniciativas en positivo que pretenden poñer máis recursos na atención primaria, que é a porta de entrada ao sistema sanitario galego, pois están unha e outra vez votando en contra. Pedímoslle tamén que recapaciten ante ese tipo de bloqueos porque son necesarias medidas de choque que permitan que a atención primaria teña recursos e persoal suficiente durante todo o ano. A próxima cita será o xoves día 12, cando está convocada unha nova mobilización, tamén no Centro de Saúde ribeirense, coincidindo coas concentracións que SOS Galicia convocou en toda a comunidade. Así mesmo, a plataforma Barbanzá estará presente na manifestación convocada para o xoves 19 en Compostela, para que habilitarán autobuses de balde. Rianxo colleu esta mañá un simulacro de activación do Plan Especial de Protección Civil ante emerxencias por incendios forestais en Galicia e seu paso á situación 2 por afección á poboación. A Praza da Veliña en Rañó, na parroquia rianxeira de Leiro, converteuse esta mañá no centro de operacións no que se desenvolveu un simulacro de incendio forestal para avaliar a coordinación entre os distintos equipos de emerxencia e a operatividade do Plan Especial de Protección Civil. A elección de Rianxo non foi o show. O municipio forma parte da lista de concellos nos que se rexistra unha maior actividade incendiaria, polo que antes do inicio da campaña de alto risco, urxía realizar un exercicio de adestramento. Neste caso tratábase dun incendio forestal de nivel 2, catalogado así por afectar a áreas próximas a núcleos de poboación e infraestructuras críticas. Seguindo o operativo moi de preto, o director xeral de Emerxencias, Santiago Villanueva, o director xeral de Defensa do Monte, Manuel Rodríguez, o alcalde, Julián Bustelo, a delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, e a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas. As dúas últimas valoraron de xeito moi positivo este tipo de simulacros, segundo elas, fundamentais para asegurar que todos os medios, tanto humanos como técnicos, estean o mellor preparados para actuar con eficacia e rapidez ante un incendio real. A idea de facelos, é estar ben formados, estar coordinados, estar intercambiando esa información do que son as vivenzas no día a día e, sobre todo, para ter ese mando único. En este caso, me toca como delegada territorial, debido a esta situación
razón de nivel 2, pues ter estar aquí ao frente do mando. Dende logo, dende a Administración Xeral do Estado, desde o Goberno de España, consideramos que estes exercicios son fundamentais, pois para mellorar os nosos protocolos, máxime nun día como hoxe, no que celebramos o Día do Medio Ambiente. Pois me parece incluso que a data é moi acaída, non? Precisamente porque ao final o que tratamos é de minimizar o impacto destas emerxencias tanto no ámbito humano, que son os nosos veciños, as nosas veciñas, senón tamén no medio natural, non? O operativo contou cun amplo despregue, formado por alo menos un 100 de persoas, con persoal e medios do Servizo de Prevención de Incendios Forestais de Medio Rural, da Dirección Xeral de Emerxencias e Interior e da Axencia Galega de Emerxencias. Tamén participaron varias agrupacións de protección civil da zona, Policía Autonómica, Garda Civil e Policía Local de Rianxo, así como urxencias sanitarias do 061 e Cruz Vermella, entre outros. Atención a esta noticia: desmantelada unha rede de carreiras ilegais no polígono do Campiño, en Pontevedra. A Garda Civil alerta do aumento deste tipo de concentracións que advirten supoñen un risco para os condutores e para as persoas que asisten como público. Nas últimas fins de semana, os axentes presentaron 96 denuncias contra os condutores deste tipo de carreiras. En 4 destes casos consideran de tráfico que as condutas poderían ser constitutivas dun delito contra a seguridade viaria por conducir un vehículo a motor con temeridade manifesta. Enfróntanse a unha pena de prisión de ata 2 anos e a retirada do carné durante 6. No caso de que o xulgado considere que a condución se fixo con manifesto desprezo á vida dos demais, as penas poderían acadar os 6 anos de prisión con prohibición de conducir durante 10 anos. Entre as denuncias presentadas, hainas por conducir de xeito temerario, por establecer unha competición de velocidade na vía pública, por conducir un vehículo a motor con drogas no organismo, por dar positivo en alcohol ou por exceso de velocidade, entre outras. A maioría dos condutores que participan nestas carreiras son, segundo a Garda Civil, xente moza que conduce vehículos antigos e de gran potencia e que realizan manobras, din, extremadamente perigosas. Os concellos da Mancomunidade Serra do Barbanza seguen a traballar na procura dunha solución alternativa que garanta a continuidade da planta de Serbia. Na vindeira reunión da Xunta Directiva abordarase o futuro uso desas instalacións que poderían pasar pola xestión de residuos da construción ou dos puntos limpos. A prioridade para os concellos que integran a Mancomunidade Serra do Barbanza é garantir a continuidade da planta de Serbia. A curto prazo apostan por redimensionar as instalacións en función do número dos concellos aos que seguirá a prestar servizo, posto que algúns municipios xa manifestaron a súa vontade de non seguir adheridos. Fundamentalmente se poñía de manifesto que os 6 concellos que son membros de pleno dereito iban a continuar tanto no servicio de recollida como no servicio de tratamento, tendo en conta que algún dos concellos clientes ou adheridos xa puxeron de manifesto, como no caso concreto do Concello de Ames, a súa vontade de abandonar este sistema, pois os pasos que temos que dar de aquí en adiante son orientados a dimensionar as instalacións e dimensionar o servicio en función do número de concellos aos que se lle vai a prestar servicio, tendo en conta e establecendo como prioridade intentar preservar o maior número de postos de traballo posible. No que respecta ao futuro, a Mancomunidade está a estudar as posibles actividades que pode acoller a planta, como a reciclaxe de residuos dos puntos limpos ou os procedentes da construción, co obxectivo de diversificar o modelo de xestión e manter o maior número de postos de traballo posibles. Analizar unha solución de cara ao futuro donde a través dun estudio de viabilidade se determine que outras actividades se poden realizar por parte da Mancomunidade, ben sexa o relativo á instalación dunha planta de residuos de construción, ben sexa a xestión dos puntos limpos dos distintos concellos ou outras modalidades de xestión de residuo que poda supoñer unha actividade diversificada da Mancomunidade e, sobre todo, co obxectivo de que a maior parte deses postos de traballo pois consigan manterse.
Todos estes aspectos abordaránse na futura reunión da Xunta Directiva e posterior asemblea. Ademais, os detalles do plan de pagamento da Mancomunidade á FCC, definindo as cotas a aboar por cada un dos concellos. Cambiamos de asunto. Visita da Conselleira de Infraestructuras a Poio logo de rematar as obras da senda peonil entre Fontenla e Combarro. Na zona desenvolveuse unha actuación que supuxo un investimento de 1.700.000 euros. O itinerario discorre pola marxe esquerda da estrada ao longo de case 1,7 km. A actuación incluiu outras intervencións como unha pasarela sobre o arroio da Cancela ou un novo itinerario no viario de Baixada a Seca. Ademais, para garantir a seguridade, abordouse a mellora das interseccións, entre elas a de acceso ao instituto, e habilitáronse dúas glorietas, unha delas de acceso á zona da Seca. A senda únese á xa executada entre Covelo e Raxó. Estamos a falar de actuacións tamén de mellora de seguridade viaria, con esas glorietas, con esa mellora de intersección, con ese calmado de tráfico, que é moi importante nesta PO 308 que ten un tráfico intenso, moi intenso ao longo de todo o ano, pero que se agrava principalmente no verán. Sabedes que temos xa executado hai uns anos dende Covelo ata Raxó e que temos xa tamén en marcha dende este remate de Combarro ata Covelo. A nosa intención é, ao beiro deste plan de sendas, que remata no ano 27, poder ir camiñando dunha maneira segura, dunha maneira sostible. Para nós, en este caso, esta actuación é unha actuación importante por varias cousas. En primeiro lugar, porque dá unha seguridade, sobre todo peonil, importante e cunha demanda de moitos anos e que, de alguna maneira, unha das zonas máis transitadas do noso concello, con esta senda, pois vai a permitir que peóns, que peregrinos, pois transiten de forma segura e, sobre todo, o máis importante, os veciños. E asinado o convenio entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Meis para levar adiante a humanización da Rúa Igrexa. A actuación conta cun orzamento de 480.000 euros que a Administración Provincial vai financiar na súa totalidade. 72.500 euros achegaránse dende o Plan Mais Provincia e a contía restante a través do Plan Extra. A verdade é que é unha inversión moi importante. O Concello levaba, tiña os deberes feitos, tiña xa ese proxecto feito desde fai xa algúns anos, e a verdade é que con eso combinamos esa toda a humanización da Praza de España, coa que tratamos de darlle prioridade aos peóns, a xente que camiña, a xente que fai deporte, e regulando o tráfico tamén nesa zona. Así que damos gracias á Diputación por este plan extra que nos supón poder acadar ese obxectivo que a verdade é que levábamos anos intentando conquerir. Humanizar unha zona ali no que é no núcleo de Meis, que vai dar unha solución importante ás carencias que había. O primeiro, que era da Praza de España ata o que era o entronque da carretera da EP, pois onde só circulaban vehículos, pois agora o van a poder facer peóns, o cal pois tamén é algo que sempre agradecemos nestes proxectos estratégicos que subvencionamos. Logo, pois melloras que a eliminación de postes, o cableado que se ve por todas as vivendas, que vai ir todo soterrado, e que conta cun orzamento de 483.000 euros e que vai a ser financiada 100% pola Diputación. O proxecto consiste na humanización da rúa a través da habilitación dun espazo para a mobilidade ciclista e peonil, unha intervención que busca unha mellora da seguridade viaria nunha contorna moi empregada como acceso a diversos equipamentos do Concello. Así mesmo, o proxecto tratará de poñer solución á falta de uso do espazo público por parte dos peóns a través da reducción da velocidade nas estradas que atravesan o núcleo do Mosteiro. De xeito complementario, está previsto tamén o soterramento das redes de alumeado público, así como a sustitución das luminarias actuais por outras máis eficientes con tecnoloxía LED para mellorar a imaxe do viario. A colaboración da Deputación co Concello de Meis non se limita únicamente ao Plan Extra. O Concello ten previsto recibir este ano de mans do organismo provincial máis dun 1 millón de euros a través de programas do Servizo de Cooperación como o Plan Mais Provincia e o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. E marchamos agora ata Rianxo. Ali a Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, vai investir uns 210.000 euros nas obras de renovación das luminarias do Porto. As vellas lámpadas están a ser sustituídas por luminarias de tecnoloxía LED de alta prestación e control telemático. A actuación, que permitirá modernizar o alumeado exterior do Porto, reducindo tamén o consumo enerxético, enmárcase nun plan global para uns 30 portos galegos, nos que a Xunta inviste este ano uns 3 millóns de euros. En concreto, no
no Porto de Rianxo estáse a actuar sobre un total de 169 luminarias e proxectores para a súa renovación, incluindo a retirada das instalacións existentes, sustitución polos novos equipos LED e a dotación de sistemas de telexestión. E a volta da publicidade falamos do conxunto de propostas que teñen deseñado no CIM da Mancomunidade do Salnés para os vindeiros meses. Aquí seguimos nas novas. Arranca con forza a campaña do Bono Activa Comercio tamén aquí na nosa contorna. Esta mañá, tan só 24 horas despois da súa posta en marcha, a sétima edición dos bonos levaba xa alrededor de 167.000 bonos descargados en toda Galicia. Ademais, nos máis de 6.500 negocios adheridos ata o momento levanse trocado alrededor de 1,3 millóns de euros en descontos, cunha mobilización total que supera os 5,7 millóns de euros. No caso da provincia de Pontevedra, hai preto de 2.400 comercios participantes nos que se levan trocado alrededor de 525.000 euros en descontos, cunha mobilización total de 2,3 millóns de euros. Esta mañá o delegado da Xunta en Pontevedra visitaba na cidade un dos establecementos que participan nesta campaña. É un incentivo a que a xente se anime a vir mercar o comercio local, que é do que se trata, e con isto pois esperamos que haya unha movilización de máis de 8 millóns de euros que queden no comercio local de todas as vilas e povos de Galicia. Sí, ayer hubo mucho movimiento, la gente estaba muy animada, hubo muchas ventas y la mayoría de la gente que vino venía con el bono, entonces a mí me parece muy positivo lo del bono comercio para ayudar a los pequeños negocios, ¿no?, de cada ciudad. Os premios PEL da Deputación da Coruña baten récord de participación cun total de 127 candidaturas presentadas. Repartiránse uns 75.000 euros en premios valorando aqueles proxectos destacados polo seu talento emprendedor, a traxectoria empresarial e a innovación sostible. A gala de entrega dos premios PEL terá lugar o vindeiro 20 de xuño no Campus Tecnolóxico de Cortizo en Padrón. Os premios PEL da Deputación da Coruña chegan este ano a súa 7ª edición. E fano batendo ademais récord de participación, cun total de 127 candidaturas presentadas por empresas e persoas autónomas de toda a provincia. A convocatoria, promovida polo organismo provincial, consolídase así como un dos principais recoñecementos ao emprendemento e a innovación empresarial de Galicia. O pasado 16 de maio pechábase o prazo de presentación de candidaturas e agora o xurado será o encargado de valorar todas as propostas, que optan a un total de 75.000 euros en premios. Como en edicións anteriores, as candidaturas distribúense en 3 categorías: iniciativa emprendedora, a que houbo 31 candidaturas presentadas, traxectoria empresarial, con 79, e proxección e innovación sostible, a que se presentaron un total de 17, esta última a proposta do propio xurado. Ademais dos 3 premios principais de 20.000 euros cada un, o xurado acordou conceder 3 accesis de 5.000 euros a empresas cunha especial relevancia e impacto no territorio. Os gañadores desta edición de 2025 dos premios PEL daránse a coñecer nunha gala oficial que se celebrará o vindeiro 20 de xuño no Campus Tecnolóxico de Cortizo, no concello de Padrón. O acto servirá para recoñecer públicamente a contribución das empresas ao desenvolvemento económico sostible da provincia e permitirá ademais fomentar o contacto e intercambio de experiencias entre as candidaturas participantes. Máis novas, o CIM da Mancomunidade do Salnés pon en marcha un novo paquete de actividades pros vindeiros meses. Esta mañá presentouse en Ribadumia o conxunto de propostas. Entre elas salienta a presentación do libro Hijas del Hormigón da xornalista Aida dos Santos, un acto que vai ter lugar en Sanxenxo 19 de xuño cun formato de almorzo coloquio. Pero antes diso, dende o CIM mancomunado propoñen outra serie de actividades, entre elas varias propostas de temáticas diversas, cun ciclo que vai arrancar en Meaño
centrándose na alimentación. Será baixo título o equilibrio a través da alimentación e vai ter lugar ao vindeiro, tamén neste propio mes de xuño no que estamos. Ao mesmo tempo, incluen tamén na programación outras actividades de dinamización baixo título 5 retos para un itinerario de éxito. Neste caso, a proposta vai botar a andar o próximo luns en Cambados. Este ano, os 5 concellos do Salnés poden elexir entre varias actividades para facer nos seus propios concellos, non? E, pois unha delas é unha actividade que tamén empezará xa o día 13 pola tarde, arrancan as actividades cos concellos, no Concello de Meaño, cun taller de alimentación, non? Como alimentarse, ter máis coñecemento sobre o impacto da alimentación nas mulleres. Imos comezar o luns en Cambados ás 9 da mañán con esta primeira sesión e o martes tamén xa temos as datas, comezamos en Vilanova e por suposto que estas actuacións que están dirixidas especialmente a estas mulleres vulnerables e a poboación específica de mulleres do CIM, pero tamén queremos facelo extensivo porque aínda estas sesións son tamén aplicables a calquera dos obxectivos que podemos ter a vida, non? Entón, facemos esta oferta á poboación en xeral e as persoas poden participar en todas as sesións ou en unha delas. Cánsome de dicir sempre que isto non se consigue de hoxe para mañán, isto é paso a paso, día tras día, precisamente para chegar a ese resultado final. E despois hai distintas, problemáticas, adversidades que a veces non lo poñen incluso a veces difícil, non? Pero a nosa responsabilidade é precisamente conseguir ese obxectivo. E dentro dese obxectivo, pois estamos aquí na presentación precisamente destas actividades. E o Concello de Boiro impulsa un taller de autodefensa para mulleres, desenvolverase o sábado 21 de xuño pola mañá no pabillón de Barraña. O taller está destinado a mulleres maiores de 16 anos e busca apoderar as participantes mediante técnicas de defensa física e estrategias preventivas. Segundo explican dende o Concello, trátase dunha actividade de adestramento físico e psíquico para crear protocolos de actuación cara a diversas situacións de violencia de xénero. As inscricións están abertas, podendo realizarse no Centro de Información á Muller. A Concellería de Turismo de Ribeira programou unha innovadora iniciativa para o Día de Santa Uxía. Consistirá nun xogo de rol co Parque Natural de Corrubedo como escenario dirixido a uns 30 participantes. Dar a coñecer o noso patrimonio natural afondando na historia que recolle a tradición oral é o obxectivo da nova proposta de turismo. O día 12 de setembro, coincidindo coa festividade de Santa Uxía, desenvolverase un xogo de rol na contorna do Vilar baixo título Camiño a Valverde. A idea é poñer en valor tamén tanto a tradición e a cultura oral que temos aquí en Ribeira que a lenda de Valverde, sobre a que nos vamos a apoiar para desarrollar unha historia na que, como digo, 30 persoas xogarán e terán que ir desenvolvendo distintos acertixos todo pola zona do Parque Natural, que tamén é unha zona que queremos poñer en valor. A iniciativa está pensada para uns 30 participantes divididos en 5 grupos que deberán ataviarse segundo o papel asignado. Contarán coa colaboración do Grupo Mimarte cun nutrido elenco de actores que guiarán os concursantes a través da improvisación. A parte activa son os concursantes, os que van a participar, pero sí que vai haber unha parte activa que son eses personaxes que son os que van a facer os xogos os participantes. Digamos que algúns van a facilitarlle as cousas e outros van a estar para complicarlles moito. Entón, aí é onde se establecerá esa comunicación entre os participantes e os actores e figurantes. Haberá tamén figuración ao longo de todo o camiño, unha figuración activa onde eses figurantes estarán improvisando. Os interesados en participar poden anotarse contactando co Departamento de Turismo para reservar a súa praza. O xogo dará comezo ás 11 da mañá, cunha duración aproximada de 3 horas.
E unha máis, o Concello de Ribeira, xunto co Club Saltamontes e a Asociación de Veciños de Carreira, organiza o Día da Bici. A actividade que se levará a cabo o vindeiro domingo 15 de xuño desenvolverase na Praza de España. Arrancará ás 10 da mañá coa entrega de dorsais aos participantes, que iniciará unha hora máis tarde unha ruta cicloturista cun perfil baixo dun percorrido de 5 kilómetros. No evento haberá hinchables, un avituallamento e sorteos de agasallos entre todos os participantes. O único requisito para participar na ruta será o de levar casco. Para ese día agardarse unha participación superior ao 100 de persoas. O Diario de Pontevedra celebrou onte por todo alto unha nova edición da súa gala de entrega dos premios pontevedreses. Este ano a padexeira Antía Jácome, a empresa de calzado Crack, a Asociación de Amigos da Pontevedrada, o doutor Manuel Ruibal e a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra foron as persoas e entidades recoñecidas nas categorías de deporte, empresa, labor social, investigación, ciencia e cultura, respectivamente. Pola súa banda, o pintor Rafael Úbeda recolleu o premio de honra. A gala foi un éxito de convocatoria, reunindo a máis de 450 invitados. E que estes premios iban para recoñecer todo o talento que hai aquí. E a verdade é que xa levo uns cantos anos viñendo e me dou conta de que a xente que é premiada representa perfectamente o que somos e o que vimos sendo hai moitísimo tempo. Han pasado ya 10 años desde que me fui a perseguir un sueño y durante todo ese tiempo he sentido el cariño, el apoyo y el orgullo de mi gente, de Pontevedra. Lo he sentido en cada mensaje, en cada gesto, y eso para una deportista que muchas veces entrena y compite lejos de su hogar es un regalo inmenso. Y cómo no a esta ciudad de Pontevedra, que nos vio nacer, que nos ayudó a crecer y a evolucionar y que nos acompaña cada día en cada paso que damos. Nos sentimos muy orgullosos de ser una empresa familiar, nacida aquí en Pontevedra, con un vínculo muy especial por las personas. Desde nuestros inicios, a Sampo hemos trabajado con un objetivo muy claro: contribuir a una sociedad más solidaria, más comprometida y más humana. Este premio no es solo nuestro, pertenece a todas las entidades públicas y privadas, a todas las personas que han colaborado y han apoyado y creído en nuestra causa, en especial a nuestros voluntarios. Estamos desarrollando una herramienta de inteligencia artificial que creemos que es puntera, que va a ayudarnos mucho en la labor del día a día y que va, por un lado, a mejorar la calidad de la asistencia que van a recibir nuestros pacientes, porque va a mejorar el conocimiento médico, pero sobre todo también lo va a humanizar. Para Coral, como tal, este acto resulta especialmente significativo por moitos motivos, non só polo feito de que recoñezan un labor cando se cumplen 100 anos, senón polas circunstancias que concorren na trayectoria da Sociedade Coral Polifónica. Este premio que recibo supone indudablemente un alto honor para mí. Muchas gracias. Pero también debo agradecer una vez más a nuestro Diario de Pontevedra todas las atenciones recibidas durante mis viajes de estudios y galardones. Aí a teñen Paloma San Basilio, que é o primeiro nome que coñecemos do cartel de concertos que animará as festas da Peregrina en Pontevedra. A cantante vai actuar o venres 15 de agosto na Praza do Concello. Vaino facer no marco de Gracias, a súa xira de despedida dos escenarios despois de máis de 50 anos de carreira. Será Paloma San Basilio e terémola aquí formando parte do seu tour de despedida o 15 de agosto na Praza do Concello. Así que nada, o noso é o primeiro concerto que facemos público e bueno, estamos xa con todo aí en parrilla de salida para seguir falando das festas de verán.
Pois así, con Paloma San Basilio, rematamos hoxe as novas para darlle paso xa de contado o programa Orixe e Calidade con toda a información do sector vitivinícola. Nos continuamos, xa saben, con máis información en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.